Boa noite, Compostela. O Neno Xesús continúa no noso poder. Con esta acción pretendemos chamar a atención sobre a situación na que se atopan moitas familias da nosa cidade este Nadal. Os recortes, o desemprego, os desafiuzamentos e outras consecuencias da crise afectan a cada vez máis persoas da nosa cidade. As autoridades non só non fan nada para defender as vítimas desta estafa chamada crise, senón que siguen empeñados en que paguemos nós, os de abaixo, os pratos rotos. Eles construen grandes edificios baleiros, centros comerciais que agreden ao comercio local ou legislan a beneficio da banca e das grandes fortunas. Desafiuzar o Neno Xesús non é un acto vandálico, é unha acción de propaganda. Deixamos incompleto o Belén da Praza do Obradoiro porque este Nadal para moitas familias tamén será incompleto, sen casa, sen traballo, sen diñeiro e sen políticos que o representen. Nos vindeiros días volverá a aparecer na nosa cidade e de xeito simbólico este elemento decorativo. Se a política é un chiste, queremos rirnos todas.